Estamos todos. Cando queiras. Sí. Ben, boa noite. Empezamos a sesión convocada para o día de hoxe. Primeiro punto do orden do día, aprobación da acta da sesión do 7 de xullo de 2025. Algún tipo de alegación? Votos a favor da acta. Segundo punto do orden do día, aprobación da acta do día 10 de xullo de 2025. Conformes? Votos a favor. Terceiro punto, aprobación da acta da sesión do día 12 de agosto. Algún comentario? Nada? Votos a favor. Cuarto punto, aprobación da acta da sesión do día 4 de setembro de 2025. Comentarios? Votos a favor. Bien, aprobadas as 4 por unanimidade. Quinto punto do orden do día, regulamento réxime interior, punto de atención á infancia, PAI, aprobación da modificación. Este punto xa foi dictaminado favorablemente na comisión informativa celebrada outro día. Trátase basicamente de adaptar o reglamento a unha das condición que puxo a Xunta de Galicia de ampliar o horario da apertura do PAI, da guardería, de 7:30 da mañán a 3:30 da tarde. Entonces, para poder optar á subvención que concede a Xunta para financiar o PAI, é unha condición que é imprescindible, que nos exixía ese tema. E como consecuencia dese, procedemos á proposta esta de modificación do reglamento de réxime interior do punto de atención á infancia, que a modificación concreta é pasar o horario de apertura das 8 ás 15 horas que estaba antes, pasarlo de 7:30 da mañán a 15:30 horas da tarde. Ben, tamén foi determinado favorablemente, e non sei se alguna intervención en relación con este asunto. Sí. Sí, non estamos de acordo ca ampliación do horario. Feito, era algo que xa tiñamos en marcha, estaba iniciado ese procedimento cando estábamos no goberno. Tanto é así que cando se aprobou o regulamento hasta a hora en vigor, que se vai modificar, nós, o Movemento Veciñal, votamos en contra precisamente pola cuestión de horario e pois o comentario que naquel momento se fixo pola nosa parte foi que era un horario, pois, bueno, que podía ser aceptable para un traballador municipal, porque, bueno, está, pois eso, o horario que había era o horario da xornada laboral do persoal municipal, co cal estamos de acordo con esta ampliación do horario. O que si votamos en falta paralelamente, no que estábamos traballando o goberno, na mellora dos recursos persoais do servicio. E a nosa idea no que estábamos traballando era na aprobación e na creación dunha bolsa de emprego, unha bolsa de sustitución que permitise, pois, cubrir as vacacións ou cando houbese necesidade de sustitución do persoal que é actualmente, e tamén por necesidade de produción, en algún momento, pois, botar man desa bolsa. Por lo tanto, votamos en falta que eso non estea xa aprobado, e é unha cuestión que non depende do Pleno, que depende da Alcaldía, co cal eso podía xa estar en marcha. E, por outro lado, no seu momento, nos momentos previos á moción de censura, creo que se falaba por parte dos membros do actual goberno de que se iba a crear unha escola infantil con horario de tarde. Bueno, isto é fume. O Movemento Veciñal somos conscientes das dificultades e, bueno,
De feito, agora a demostración é de que esa proposta pois era fume, porque o que vemos agora e o que nos traen é un horario pois eso, de 7:30 a 3:30 e non unha escola, é un pai de 7:30 a 3:30 e non unha escola infantil un horario de mañá e de tarde. Por tanto, xa que era unha promesa, se digo que agora vemos que é fume, porque creo que toda a corporación somos conscientes das dificultades, quasi imposibilidades, pero para ese momento pois o fume valía, co cal, bueno, pois tamén denota a credibilidade do goberno actual. Por lo tanto, pois, bueno, votamos a favor. No, só unha pequena cuestión. Vamos a votar a favor tamén da proposta, evidentemente, pero unha pregunta, fálase de que o horario os usuarios poderán facer xornada completa ou media, non? Pregunto, por que estas dúas limitacións, é dicir, jornada completa ou só media xornada? É dicir, é unha cuestión legal, ou dicir, por que non pode ser un horario de 6 horas, por exemplo? É unha pregunta que fago, non? Porque, é dicir, a limitación é, os usuarios poden facer ou xornada completa ou media xornada, é dicir, non hai posibilidade de calquera outro horario. A ver, Pregunta, en principio, sin base científica que diría o outro, me dá a sensación porque ben fixado así pola Xunta. Vale, sin podelo asegurar ao 100%. No, digo porque, claro, sempre limita, non? Porque son ou 4 ou 8 horas, non? Coño, pero Bueno, a ver, eu entendo aí, polo que eu falei con tal, a ver, o límite de 8, pero unha persona que os leve 7 non ten ningún problema. É dicir, quizá a media xornada, vengo de media xornada para establecer un mínimo de 4. Vai máis polo límite inferior que polo límite superior. Vale. Vai máis polo límite inferior que polo superior. Na práctica creo que se está sendo flexibles con ese tema aí, nese tema. Sí. E algunha intervención máis? Vamos a ver, en relación cas observacións que fai o Movimento Veciñal, o portavoz do Movimento Veciñal, perdón, vamos a ver, en canto ao tema da creación dunha bolsa de emprego, parece que se ustedes lo tiñan en mente, pois non sei por que non o puñeron en marcha, se realmente xa tiñan en mente ese tema. E en canto a nosa proposta, que é unha proposta que levamos no acordo de goberno, é a conversión do PAI en unha escola infantil. Pero, a ver, somos conscientes, aparte xa da dificultad que ten intrínseca, que non se dá feito tampouco da noite a mañá. O sea, nós temos como proposta dese acordo de goberno intentar convertir o PAI nunha escola infantil. E se conseguimos convertila, xa veremos o tema dos horarios e todo eso. Non desistimos, non é fume, é unha proposta. Por suposto que, ojalá que se puderan executar as propostas nos poucos días que levamos de goberno, convertirse automáticamente o PAI nunha escola infantil. Realmente, a ver, tomemos en serio o tema, e démonos un marxen, iso vai nos a levar 1 ano ou 2 anos. Hai que facer as xestións ca Xunta, hai que ver se é posible, pero vamos a intentar, que quede claro que é unha proposta seria, que vamos a intentar precisamente porque ten ventajas. Entón, como ten ventajas, tanto en canto a capacidade da propia, en canto a módulos que podíamos ter na propia escola, non limitados como estamos ahora ao módulo de 20 alumnos, de 20 plazas aí na guardería, e esa é a intención. Por lo tanto, nada de que nos desistamos desa proposta. Mantemos, por suposto, esa proposta, e en canto ao tema da bolsa de empleo, para poder levar a cabo isto inicialmente, o que se fixo foi aumentar a xornada laboral dunha auxiliar que estaba contratada a tempo parcial con unha xornada de 5 horas, o que se fixe foi aumentar a xornada completa. E con eso conseguimos paliar de momento pois que se poidan cubrir ese horario imposto pola Xunta. E, lóxicamente, ainda que non o levamos no acordo programático, pero o acordo programático non é limitativo, está aberto a novos temas. Intentaremos, porque realmente esa plaza auxiliar é unha plaza estrutural no PAI, e intentaremos no seu momento, traeremos no seu momento a modificación da relación de postos de traballo e crear esa plaza xunto con outras que están pendientes e ao longo do próximo ano, se Dios quere, pois traeremos esa modificación e aí
En ese momento trataremos de dotar a guardería do personal adecuado. E bueno, basicamente esa é a justificación deste. Alguna outra cosa? Non. Votos a favor da modificación? Perfecto. Bien, pasamos ao seguinte punto, que é a modificación da taxa reguladora do servicio de abastecemento de agua municipal. Bueno, esta é realmente unha consecuencia lógica do contrato que temos, da concesión que temos, que é adaptar os precios da ordenanza, adaptalos ao incremento do IPC. É unha obligación que xa nos ven imposta no propio contrato, e cada ano, nestas fechas, para que poida entrar en vigor a principios de xaneiro, pois modifica a ordenanza precisamente para adaptar os precios da tasa ao IPC, tanto dos precios da tasa como os precios dos traballos auxiliares que son necesarios para as acometidas e para todo iso que está contemplado no reglamento de agua. Non sei se hai alguna intervención en relación con este tema. Sí, quería lembrar o artigo 6 da ordenanza que se aproba, que di que as concesións de auga serán para usos domésticos ou industriais, entendéndose por tales, bebida, preparación de alimentos, limpeza, aseo personal e outras similares. O cal estamos de acordo, pero, bueno, que a proposta que trae o Goberno choca frontalmente con apreciacións que facían cando estaban na oposición, donde decían que iba a modificar esa cuestión dos usos para permitir os usos gandeiros e outros usos. O cal, bueno, chama a atención que a ordenanza que traen é contraria ao que decían no seu día. E, por outro lado, isto o que nos fai lembrar é o pouco acerto en bandos que a respecto dos consumos de auga que ten feito a alcaldía, no sentido de lembrar de usos prohibidos, como baldeos, cheo de piscinas, esos usos, donde o que viña entón a recoñecer explícitamente a alcaldía neses bandos é que se estaban facendo usos prohibidos. Que entendemos que a empresa, que é quen ten a competencia, a empresa concesionaria, que é quen ten a competencia, non o alcalde, a empresa concesionaria que ten competencia en controlar eses usos, era que non o estaba facendo. O cal, non sei se había algún mandado á empresa nese sentido de controlar que usos se facían, pero bueno, que o que veño a decir é que estaban contrarios á propia ordenanza, e non a que había neste verán, sino a que se vai aprobar hoxe. Estamos a favor. Alguna intervención? Ben, vamos a ver. Efectivamente, nos dixemos que hai que modificar, decimos que vamos a modificar a ordenanza e o reglamento de aguas para precisamente incluir todos esos usos que non están incluídos. Pero estará vostede de acordo comigo que previamente eso hai que ter agua. Hai que ter agua para darlle agua a xente. Como lle vamos a impoñer a xente unhas novas normas, unhos novos reglamentos, unha nova ordenanza, se non temos agua? Eu realmente, neste caso, considero excesivo o seu atrevimento falar do tema da agua. Despois da xestión que fixeron da agua estes 2 anos, que agora todo iso nos pretende reprochar a nos que estamos tratando pola vía, primeiro, de paliar os temas máis serios. O tema do bando ese que dice vostede. É que é vostede partidario de restringir o uso da agua ás ganderías? Cortaríalle vostede, cortoulle vostede, no exercicio do seu cargo, cortoulle o uso ás ganderías, porque eu teño conocimiento de que algún membro do seu goberno foi polas ganderías dicindo que reduciron o consumo, pero que o sepa, vostede non adoptou ninguna medida para prohibir o consumo de agua. Díganos se usted está a favor de prohibirlo, porque é importante que sepa se realmente usted está a favor de prohibir ese uso da agua. E nós levamos primeiro, como primeira obligación, como primeira proposta, como primeiro proxecto, primeiro dotar de agua, ter agua.
Porque é fundamental. Como vamos a crear unha normativa, reglamento, ordenanza, etc., se non temos agua para darle a xente? E deso vostedes teño moito que explicar, porque en 2 anos, conocendo todas as carencias que había no abastecimiento, non adoptaron unha sola medida, non gastaron un solo euro en mellorar o abastecimiento. A ver, podemos rememorar aquí os feitos deste pasado bravo, carrexando agua cunha cisterna destinada a outros usos para o depósito municipal. Vamos a ver, seamos serios. Eu creo que realmente no tema da agua vostedes, eu, sinceramente, pondríame a favor de corriente porque é moi difícil de justificar a súa actuación. Moi difícil. Entonces, nos vamos a tener próximamente aquí a pleno, si pode ser antes de final de mes e se non no ordinario de noviembre, proxectos de modificación do bombeo, modificación de sustitución da tubería de impulsión e proxecto de arranxo da piscina, que son tres dos realmente problemas do consumo de agua. Entón, que vostede me diga agora que nos estamos incumplindo, que o bando que publicou a alcaldía... A ver, eu xa sei que ese matiz que fai vostede de que a competencia da concesionaria... A ver, non nos engañamos a xente. O Ayuntamento é o responsable da prestación do servicio. Así de clarísimo. Que o faga a través dunha concesión é un tema legal, unha posibilidade legal que está aí. Pero os responsables políticos de que haxa agua, de que funcione o servicio, somos os concelleiros deste Ayuntamento, desta corporación. E vostedes aí teñen que reconocer realmente que non tomaron en serio o seu cargo, porque, a ver, se hai un servicio básico, é o suministro de agua. E diga vostede aquí, volvo a repetir, cantos euros destinaron vostedes a mellorar o problema da agua, sabendo como compraron agua no ano 23, compraron agua, por certo, sin pagar, a estas alturas todavía, compraron agua no ano 24, e compraron agua no tempo que estuveron no 25, pero, sin embargo, esos centos de miles de euros na compra de agua non se destinaron a reparar nin o abastecimiento, nin o bombeo, nin nada dese tema. Entón, a ver, un pouco de seriedade de respeto á vizinhanza, porque non se pode plantear ese problema. Nos íbamos a traer aquí, e a corporación terá a ocasión de conocer, de aprobalo, os proxectos para mellorar o suministro de agua. E cando teñamos agua, cando poidamos garantizarlle agua a xente, modificaremos o reglamento e a ordenanza e adaptarémola a esos usos que queremos que se presten. Porque, a ver, se queremos que Touro, non digamos xa que progrese, pero bueno, que non decaiga de todo, tenemos que garantizar agua para, actividades comerciales, actividades industriales, ganadería, que hoxe en día, por certo, é unha das grandes fuentes de empleo no noso concello, as ganderías. E tendremos que garantizar agua. Non falemos xa da queixería, que a cantidad de empleados que ten. E iso, tendrán que reconocer vostedes que non fixeron absolutamente nada por eso. Absolutamente nada. E nós, no pouquinho tempo que levamos, e vamos a poñer en marcha eso, vamos a poñer en marcha esos proxectos, vámonos a executar antes da primavera do ano que ven, e teremos un bombeo novo, co doble de capacidade de impulsión, e tendremos unha piscina reformada que non este perdendo como chegou un momento a perder, porque non me canso de dicilo, porque espero que a xente sei no que lle é difícil de creer, que se chegaron a perder 60 metros cúbicos de agua diarios na piscina. Explíquenlle vostedes a xente que fixeron para solucionar ese tema. Que fixeron? Explíquenos, porque a mí, cando me contaron, costoume moito traballo creerlo. A ver, tiña bastante conciencia da súa incapacidade para xestionar, pero parecía absolutamente increíble que non se fixera nada por solucionar as pérdidas de agua da piscina. Increíble. E eu creo que a xente que nos escoite non o creerá. Dice, non pode ser. Non pode ser que sean tan incompetentes, que non se faga nada en 2 anos para solucionar unhas pérdidas de agua da piscina escandalosas. Resulta, hai que dicirlo a xente, estábamos comprando, metendo diario, por lo menos desde que nos chegamos, 120 metros cúbicos de agua na piscina, diarios, estábamos tirando 60 metros cúbicos. E eso, por favor, seamos serios. Ben, creo que con isto explico bastante. Alguna réplica, algún tema? Por alusións, traía... É moi importante. Trae aprobación a ordenanza e logo solta un speech que nada ten que ver ca ordenanza. Pero, pois, entón, aproveitando, todo eso que di, podo repetir un cento de veces, podo dicir máis alto, pode ser insistente, pero é mentira. É mentira que durante o noso goberno non se executasen obras para paliar as perdas de auga e para mellorar a eficiencia no abastecemento, é mentira.
porque executáronse actuacións na propia rede pois para reducir perdas. Lembremos que hai unha auditoría que nos di que máis do 35% da auga se perde, co cal eso é unha barbaridade, e pérdese na instalación, non se perde nos consumidores, non se perde na piscina, que é un consumidor, non se perde na piscina, ese máis de 35% pérdese na rede. E estamos de acordo, efectivamente, e de feito tiñamos encargado un proxecto para mellorar a captación e aumentar a capacidade de captación, pero eso non é suficiente se non se reducen as perdas, e foi no que se traballou, e traballouse en dous sentidos. Un, reducir perdas directamente modificando, cambiando en rede. Reducíronse perdas, vanse reducir pois ca mellor control de consumos mediante a digitalización de parte da infraestructura e instalación de caudalímetros ao abeiro dunha subvención de Augas de Galicia que supoño que estarán xa para estar pendente de executar, e executáronse tamén infraestructuras que foron heredadas, como a conexión co depósito do polígono, co cal eso que di de que non se fixeron investimentos non é certo. Esas contas que fai, esos datos que di así a voleo das perdas da piscina, que se eso fose así, non sei como se estivo mentres nós gobernamos. Pero, vale, pode repetilo as veces que queira, pero os feitos son eses. Por lo tanto, xa lle digo, nós estamos a favor da ordenanza. Vou volver a repetirlo porque realmente eu creo que xa, a ver, hai cosas que eu creo que hasta o cinismo ten que ter uns límites, hasta para vostede ten que ter uns límites. Dice que estamos mentindo nós cando decimos este tema. Dígame usted canto se gastou usted na mellora do bombeo da agua. Bombeo, tubería de impulsión, diga canto gastou aí. Se é certo que meteron unha subvención aí en mellora dunha rede en total 80 e tantos mil euros ao ano. Si é unha rede, pero que fixeron vostedes nos 2 anos? Despois de haber comprado agua no ano 23 por importe de 92.000 euros, que están sin pagar, por certo, e despois de haber comprado esa agua, despois de haber comprado agua por 70 e pico mil euros no ano 24, e digo, con esos antecedentes calquera gobierno non destinaría os seus esfuerzos económicos a solucionar o problema de mellorar o abastecimiento de agua, e non gastaron un euro nin no bombeo nin nas tuberías. E a conexión do depósito ten a conexión dos dous depósitos ten mérito. Resulta que, aparte de perder a subvención que se perdeu por non executar en plazo, resulta que págase no mes de maio do 24, e que ella non poñeron en funcionamento en maio ou junio do 25, e resulta, primeiro, que non había unha pieza, e despois, curiosamente, que non había suministro eléctrico, que xa é o colmo. Chaman ustedes a un fontanero, chega o fontanero aí para poner en marcha o equipo de bombeo, e resulta que non hai suministro eléctrico. Desmíntame vostedes, a mí non, desmíntan os veciños, eu teño clarísimo o que pasou, pero desmintan vostedes ese tema. Eu realmente que vostedes defendan a súa xestión no tema da agua, realmente parece escandaloso, non encontro outro adxetivo, escandaloso, porque non fixeron absolutamente nada, e por encima ainda pretenden quitarse as responsabilidades querendo endosarlle a concesionaria esas responsabilidades. E entón, eu efectivamente hoxe discutimos aquí a actualización do IPC, dos precios da ordenanza da tasa de agua, pero vostede na súa intervención foi o que me deu pé a aclarar este tema. E repetirei un montón de veces seguramente cada vez que teño ocasión, porque o tema da agua realmente é realmente grave e escandaloso. A xestión que vostedes fixeron da agua, escandalosa. Escandalosa, non hai outra palabra. Bueno, vamos a votar o tema xa que estamos todos a favor, votos a favor. Bien, siguiente punto do orden do día, e vamos á parte de control. Dar conta dos decretos da alcaldía ditados entre o día 8 de setembro e o 5 de outubro de 2025. Toma de razón. Algúnha observación? Mocións. Moción do Grupo Municipal do BNG sobre o destino dos fondos do novo plan POS
adicional o arranxo da piscina municipal. Ten a palabra o portavoz do BNG. Sí, grazas. Bueno, a ver, é unha cuestión bastante simple porque, como sabedes, o día 3 de outubro pois a Diputación aprobou un novo plan adicional, que é o número 4, para destinar 22 millóns aos 93 concellos da provincia de Coruña e dos cales se corresponden a Touro 247.532 euros, non? Entón, esos fondos poden ser destinados pois, para varias cuestións, para gastos correntes ou para devolución de débdas ou para investimentos financieramente sostibles. Non? Aquí xa se falou varias veces, o Bloque xa trouxe alguna vez, como unha das medidas, en feito, xa se quedou relegada, e era o arranxo da piscina, que pois, é un dos, digamos, un dos elementos que está incluído dentro da problemática da auga. Un deles, non é o maior, pero é un deles e é considerado, non? Porque se acaba de decir precisamente aquí. E sempre quedou relegado, non? Sempre aparecían outras cuestións, non sei se eran de máis urxencia, de máis interés ou de máis preferencia, pero sempre quedou. Entón, nós o que consideramos é que estes fondos que vai a destinar agora a Diputación, estes 247.000 euros, deben ser destinados íntegramente ao arranxo da piscina, porque, repito, que é unha cuestión que sempre se falou, de feito, chegou a haber algún acordo non formal, pero si de palabra, e logo despois volveuse atrás. Entón, ese é o que solicitamos, porque, digamos que ten unha doble función, porque arranxar a piscina, aparte de mellorar o que é digamos que é a eficiencia, pois estamos falando de perder auga e iso tamén implica un maior coste do que é o mantemento e a depuración da auga e ao mesmo tempo pois, estamos resolvendo unha pequeniña parte do que é a fuga enorme, que se falou aquí de 60.000 litros diarios, que realmente é unha cantidade a min que se me escapa un pouco porque, vamos, eso se me escapa un pouco da lógica de pensar que unha piscina pode pedir esa cantidade de auga. Bueno, entón, creo que xa é un momento definitivo para, ademais, cando este novo goberno dixo que tiña pensado con fondos propios, non, destinar unha partida de fondos propios para levar a cabo este arranxo, pois eu creo que aproveitar estes 247.000 euros pois, como fondos adicionais, se non son suficientes, pois buscaríase máis financiación con esos fondos propios para resolver de vez o problema da piscina, o sea, así de simple a cuestión. Sí, bueno, estamos de acordo. Tanto é así, pois que no plan de obras, no pos 25, incluído tamén no pos adicional, que por un total de 900 e pico mil euros, unha das obras que se incluían nese pos, pois era o arranxo da piscina, que non foi aprobado porque o PP votou en contra. Por lo tanto, estamos de acordo. Alguna outra intervención? Vamos a ver, en relación ca proposta do BNG, a ver, a nosa intención como goberno era traer hoxe aquí precisamente o proxecto da piscina malos do bombeo e malo da tubería de impulsión. Por unhas, circunstancias de traballo da agenda da enxeñería encargada de redactar os proxectos, pois non nos lo dado a tempo, está sobre eso, e traímoslo aquí a maior brevedade a pleno a aprobación desos dous proxectos de agua máis o da piscina. Quero dicir que o proxecto da piscina está en marcha. E nos falamos aquí de financialo con fondos propios, porque nos parece, basicamente por unha razón, o sea, a razón máis importante é que se o financiamos con fondos propios, esa obra pode estar feita na primavera. Se, por exemplo, como propón o BNG, a fixéramos con cargo este pos, que termina o plazo todavía de presentación de solicitudes o 31 de diciembre, esa obra sería prácticamente imposible terla terminada en primavera. Entre o que tal a Diputación de autorizar, aprobar e autorizar a contratación e o plazo de execución que teríamos que darle, porque non nos engañemos, a obra da piscina é unha obra complexa, e o plazo de execución que tería que ter a empresa adjudicataria sería prácticamente imposible poñela en marcha antes do verano que ven. Entonces, xa digo, a maior brevedade, vamos probablemente incluso nun pleno extraordinario, se somos capaces, traeremos aquí un proxecto, entre outros, da piscina municipal, para financiar con fondos propios, de maneira que podamos empezar inmediatamente, unha vez que dispoñamos dos fondos, co expediente de calificación e a contratación, de maneira que no mes de maio do ano próximo, pois teñamos a piscina lista para funcionar. E, o sea, xa é unha cuestión xa de necesidade e de tempos, o sea, con este plan sería materialmente imposible tela funcionando a principios de verano. Eso, por moito que xa se lizaran os temas. E entón, digo, como xa temos en proxecto eso, temos esa voluntad política de levarlo a cabo, estáse redactando o proxecto, pois, cuestión de 15 días,
traeremos aquí ese proxecto. Nós, por suposto, que non nos opoñemos a reparación da piscina, faltaría máis. É un dos problemas que parece que todos conocemos e hasta aquí nadie lle quixo poñer remedio, porque é un problema que se ven detectando, e xo levamos na campaña, creo que nos programas electorales, en casi todos tamén o tema da piscina, pero a hora de gobernar nadie lle puxo remedio. Entonces, non sei se o BNG quere retirar a moción, porque non vamos a traerla, e, a ver, non, digo, porque temos intención de traer o proxecto, non? O sea, vamos a ver. Vamos a retirar a moción polo seguinte. O tema da piscina creo que se tratou aquí xa 2 veces. E as 2 veces se dixo que sí. Unha foi nunha comisión, creo recordar, e outra creo que foi nun pleno. E as 2 veces se dixo que sí, e as 2 veces, ao final, foi que non. Entón, eu non dudo da palabra do señor alcalde, pero teño claro que xa pasou 2 veces, que non vou retirar outra vez para que de novo volvamos a entrar outra vez na rede. É certo que esta segunda fase, que é onde están o que son os proxectos financieramente os investimentos, financieramente sostibles, vai do 3 de novembro ao 30 de decembro. Realmente, se se agiliza ben, a partir de aí eu creo que dá basque tempo para ter na primavera. Pois eu non estaría, eu entón non vou a retirala. No, a ver, porque senón sería como sería outra vez decir, pero que pasa, que é como se tuviera unha maldición a piscina, porque non sei cantas veces a traemos aquí, sempre chegamos a un acordo e sea por unha cuestión, sea por H ou sea por B, nunca mellor dito, ao final queda aí. Entón digo, sinceramente non dudo de que o vayan a facer, pero hombre, eu non vou a retirar isto. Además son 200. Seguramente, non sei cal é a intención en que utilizar estes fondos. O fondo adicional ao anterior destinouse a obras de carreteras e non sei que, non se destinou para isto. Explicamos por qué. Bueno, ben, pero non se destinou para isto. E había unha ausencia daquela, conocía esa mesma ausencia que se conoce. Era a mesma ausencia. Entón, non, o vou retirar eu creo que é unha cuestión bastante razonable. É que me sinto como un pouco, non sei, como o día da marmota, non? Que sempre que... E damos de conta que acabamos de falar do tema da auga. Levamos escoitando, traigo aquí unha pregunta, cada vez que miras a aplicación de Touro Informa, aparece un corte de auga, e aparece Estado, e non sei que, moi ben, moita transparencia, pero digo, pero outra vez, e ao día seguinte, outro problema de auga. E, hombre, coño, a ver, cando digo, traemos unha proposta, de, mira, este dinheiro vai directamente para aí. A ver, perfecto, está facendo o seu dereito. Eu pediría, porque, a ver, como vamos a facelo de outra maneira, pois pues, si quería. Nós non vamos a, como grupo, non vamos a votar en contra disso, estamos de acordo ca piscina, e non, o sea, antes do día 6 de noviembre. Sí, que comeza o plazo de solicitud do POS. Antes desa fecha, eu dou a miña palabra que teremos aquí no pleno os proxectos da arreglo da piscina. Entonces, vale, perfecto, pues nada. Vamos a ver. Entonces, vamos a votar a moción. Votos a favor da moción? Perdón, sí. Gracias. Vamos a ver, é que minte igual que co da auga. Dixo, efectivamente, creo que todos somos coñecedores de que efectivamente a piscina ten unhas deficiencias desde fai moitísimos anos. Somos todos conscientes da necesidade deses arranxos, pero o que dixo vostede de que hasta agora nadie lle puxo remedio non é certo, é absolutamente falso. É que non é que nadie lle puxera remedio, é que o goberno do Movemento Veciñal e o Partido Galego trouxo aquí un proxecto en xaneiro, fai case un ano, trouxo aquí un proxecto incluído nesas obras do POS, e non se levou adiante e ahora mesmo non está en execución, porque o PP votou en contra. E agora queixase da cuestión dos plazos, é que se deixaran aprobar ese POS e se deixaran que as veciñas e veciños de Touro disfrutaran deses investimentos nese momento e non ter que relegalos e reinvestilos como vai facer a Diputación con eles, pois para o POS do 26, pois efectivamente esa obra e outras estarían agora mesmo en execución. E logo ven aquí agora poñendo excusas dos plazos. Nós estamos a favor de que eses fondos do POS pois, se destinen a esta obra. Vamos a ver, e volvemos ao tema. Por moito repetir a mesma cantinela que o PP votou en contra das obras do POS, e que sí, é certo, o PP votou en contra da proposta do goberno que nos quería impoñer mediante un chantaxe as súas obras, cando aquí habíamos tomado un acordo no que, por certo, xa iba o arreglo da piscina proposto por nós o día 9 de xaneiro.
anterior ao de vostedes, que vostedes se limitaron a copiar unha parte desas obras das que nós habíamos proposto 9 de xaneiro. E nós non votamos contra o arreglo da piscina, nin contra ninguna das obras que iban. Votamos contra o chantaxe o que nos quería someter o señor alcalde, e máis o Partido Galego, que con 5 votos querían impoñernos os restantes 6, ao revés, que foron 7 dos que habíamos votado a favor o día 9 de xaneiro, queríanos impoñer vostedes o seu criterio, as súas obras, a súa conveniencia. E iso foi contra o que votamos nós, contra un chantaxe. Traenos usted a víspera de finalizar o plazo do POS, trae vostede aquí unha proposta de inclusión de obras o día 3 ou 3 de febreiro, traenos unha proposta de obras con un trágala, ou votades a favor ou perdemos o plan. Lóxicamente, non íamos a aceptar eso. Vostede tuvo ocasión de negociar o acordo que nos propoñemos aquí o día 9 de xaneiro. Non quixo negociarlo. Non quixo negociar. Non tuvo ni siquiera o máis mínimo detalle de preguntar, oye, podemos falar sobre ese tema? Para nada. Que pensaba vostede? Que nos íbamos a chantarnos o tema de, non, mira, que senón os veciños van a perder. Vostede estaba utilizando os veciños para someternos a un chantaxe aos membros da corporación que non estábamos de acordo con eso. Entón, que quede claro que o da piscina xa foi anterior noso, xa o trouxemos noso día 9. Que quede claro ese tema. E en canto a que non se arreglou ese momento, lóxicamente porque non aceptamos esa chantaxe e non a volveríamos a aceptar agora. Segundo tema, para aclarar tamén o que dixo o portavoz do BNG. Efectivamente, nunha comisión informativa acordamos destinar a proposta do PP, por certo, os fondos do adicional 3 a mellora da agua. No tema. E, por os motivos que desconozco, vostedes, esa comisión foi o día 30 de junio, e vostedes pasaron unha relación de traballos ao ingeniero da empresa esa que temos contratada o día 24 de xulio. Iso falamos aquí no pleno pasado. Entón, non queran apuntarse aquí temas que non son certos. Vostedes, para empezar, además, de todas maneiras, foi este ano 25, pero vostedes están no goberno desde o mes de xuño do 23. Que fixeron vostedes co tema da piscina? Porque se abriu a piscina no 23, abriu a piscina no 24, coñecían os problemas. Que fixeron vostedes en relación con ese tema? Si realmente tiñan voluntad de arranxar ese problema, era bastante sencillo. Era bastante sencillo. Ou hubiera sido máis sencillo se vostede hubiera negociado con nos o POS do 2025. Seguramente que hubiéramos chegado a un acuerdo e hoxe non teríamos este problema, estaríamos destinando estes cuartos a outra cosa. Entón, está claro. E, a ver, eu viña con intención, o noso grupo viñamos con intención de abstenernos na moción do BNG porque estamos de acordo no fondo, hai que arreglar a piscina. Pero, bueno, dado o que nos acabamos de decir e de propoñer, non nos parece lóxico votar a favor dunha moción que non vai ter virtualidade, que non vai ser real, porque, xa digo, nós, antes de que empece o plazo de solicitud, vamos a ter aquí ese proxecto. Entón, eu digo, cambiamos de opinión, íbamos a abstenernos, pero non nos vamos a abstener, vamos a votar en contra disso. E alguna cousa máis? Fixemos unha pregunta, se quero que repetir. A pregunta era que fixemos no goberno antes de presentar ese proxecto do POS. Pois mire, xa no ano 23, é dicir, efectivamente, chegamos ao goberno a mediados do ano 23, efectivamente, pois no ano 23 o que fixemos foi presentar un proxecto de reforma integral desa piscina para unha subvención do Consello Superior de Deportes que non chegamos á puntuación acadada, o sea, que eso foi, a cuestión da piscina foi algo prioritario, que do cal votamos máis xa desde o primeiro día. E parte dese proxecto logo sintetizado e cas reformas pois esenciais foi o que se trouxo ao POS. Por lo tanto, pois nada, eso si ten, así se lle respondo a pregunta. Non pregunto, porque se a moción é a mesma, acabamos de bater aquí exactamente a mesma que se enviou, se o PP viña coa idea de votar, de absterse, perdón, e agora vai a cambiar a opinión a non, cal é o argumento que dei eu para que cambiara esta opinión? Eu propuxenlle que retirara a moción, porque me parecía de pura lógica, dado que nós estamos comprometidos, temos encargado o proxecto, xa está xestionando a enxeñería, non nos parece que nos votemos agora destinar estes fondos cando non nos imos a destinar. É que é un contrasentido en sí mismo. Decir aquí que vamos a destinar unhos fondos que non vamos a destinar.
A vostede parecelle lógico eso? No, a mí non, porque non me parece, a mí hai cousas que me parecen lógicas ou non, pero é a miña forma de entender a vida e a política, o que non me parece moi lógico que digo, e vamos a externos, pero agora imos votar en contra. Cambiou algo? Non, bueno, pero cambiamos nós. Porque non queremos incurrir na contradición de tomar un acordo que non ten virtualidade ninguna, que non se vai levar á práctica. Entón, Se está dando o dereito, que vos vou dicir. sometemos a votación a moción do BNA. Votos a favor? Vou fixar posición que non vou Ah, fixar. perdón. Tamén vou votar en contra, máis que nada por unha cuestión. Dicir, estou de acordo, e máis estiven presente na reunión de hoxe, na que a empresa encargada de redactar os proxectos xa tiña que haber entregado, é dicir, non cumpliu coa súa palabra, tiña que entregalo hoxe era o pleno no que se iba a aprobar ese remanente, e quedou, estuvo aquí o enxeñeiro industrial, quedou en entregar os proxectos en 2-3 semanas. Por lo tanto, é certo que se o facemos co remanente, se vai a executar fixo para a tempada de verán. Por lo tanto, que non, é dicir, non vou votar a favor de que se faga co pós, co perigo de que non se execute para a tempada de verán. E máis, ese proxecto que se lle encargou non só contempla mellorar as deficiencias da piscina, sino tamén contempla xerar un novo espazo para a veciñanza, facendo un parque a carón onde está o vaso da piscina. É un proxecto máis amplo que se traerá aquí e que se levará á comisión. Por lo tanto, eu tamén vou votar en contra. Moi ben. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Bien. Bien. Pasamos ao último punto do orden do día. Rogos e preguntas. Sí, bueno, fai un par de meses que se recepcionou o punto limpo. A pregunta é cando se vai poñer en funcionamento. Vamos a ver. Recepcionouse a obra do punto limpo. E vostede sabe que cando recepcionaron estaba pendiente unha autorización de medio ambiente. E seguimos pendiente desa autorización de medio ambiente porque houve un requerimento de documentación e para completar unha serie de documentos e que se remiteu xa a medio ambiente e estamos pendientes de que nos autoricen que medio ambiente autorice esa posta en marcha do punto limpo. Despois todavía tamén hai que ver a forma de xestión dese punto limpo, se o licitamos con unha empresa externa a ver como facemos. Pero bueno, efectivamente estamos pendientes da autorización do medio ambiente. Alá polo mes de principios de xullo tive unha reunión co director da Axencia Galega de Infraestructuras, que é a titular da estrada CO240, entre outras cuestións. Plantexeille as deficiencias que está habendo no mantemento das beiras desa vía. Moi mala calidad nos desbroces, todo o que é esa senda peonil pois non se mantén nunca por parte da titular ou da concesionaria. Espazos que son titularidade da Xunta, que son eses tramos de estrada, da antigua estrada, pero que siguen sendo titularidade deles, están en situación de abandono. Estou me referindo pois a puntos pois na Muiña, a Ponte Vella a Ponte Vella da Ponte Nova, Bentín, e o que se lle pedía era que se executase un mantemento deses espacios. A resposta foi que, estábamos xa no último ano de contrato de mantemento, que iban a facer unha nova licitación e que trataría de terse en conta esas cuestións. Logo, estas cuestións reiteráronse por escrito. A pregunta é se recibiu contestación da AXI e cal foi a resposta. A min ahora mismo non me consta. Comprobareino e comentarei yo tan pronto como teña. Non me consta que esa resposta a ese escrito, pero con reservas. Mañán comprobareino e comunicarei oportunamente se houve resposta ou non. Si é certo que estes días de atrás houve unha cuadrilla da Xunta facendo unha mini limpieza, máis que nada empuxando un pouquinho a terra hacia os lados. Eu vinos aí ao longo da carretera por aí, e máis, en algún punto que si é certo que hai esas deficiencias, non é exactamente nesa carretera, porque é outra que vai de Ponteledesma a Susana, pero incluso en algún punto, porque había uns problemas aí de xente que usaba con unha silla de rodas o paseo, pois un punto que o personal do Concello fixe unha limpieza, unha roza de
do taluz aí para que a xente pudera pasar. Pero, efectivamente, comprobaremos ese tema e comentarei a resposta da ARSE. Vale, e tamén no mes de principio de xuño tive unha reunión co director de Augas de Galicia para valorar pois a posibilidade de financiamento por parte de Augas de Galicia pois da mellora do abastecemento de auga, no cal as posibilidades que Augas de Galicia plantexa para colaborar nese financiamento é a parte de instalación en alta, é dicir, Augas de Galicia só financia a instalación en alta, que sería pois o que inicialmente pois creo que estamos todos de acordo en abordar, que é pois a mellora da captación e a impulsión desde a captación á potabilización e incluso ampliar a potabilización. A pregunta é se este goberno pois mantivo contactos pois con Augas de Galicia e se é así, cal foi a disposición de Augas de Galicia pois a financiar esas infraestructuras. Temos solicitada unha reunión co director de Augas de Galicia, pero eu tiña entendido que vostede había quedado de aportarlle unha documentación técnica máis detallada sobre a proposta inicial que lles fixo, se eu teño entendido en ese terreno. Por suposto, vamos a intentalo, e vostede non lle puxe nombre, pero non lle puñer, e eu creo que o procedente, se é posible, é un bombeo desde Ulla, está claro. A mellora deste daqui vamos a facer, isto está na nosa capacidade, pero xa un bombeo desde o río Ulla, requiere unha capacidade de financiación e tal que se nos escapa. Nos vamos a intentar, incluso mediante convenio, como se poida, e eu falando coa concesionaria, decíamos que se Augas de Galicia se fixera cargo do que é a redacción de proxectos, autorizacións e todo eso, que incluso nos podíamos intentar financiar o que é a obra civil para facelo. Pero, bueno, eu tiña entendido, xa lle digo, que vostede había quedado de aportar unha serie de documentación que non aportou. Entón, nós trataremos de facer esa documentación, de levarla a esa reunión que temos solicitada, e espero que teñamos un pouco de éxito, que nos atendan, e, bueno, nun plazo razonable, que tampouco vai a ser de inmediato, pero nun plazo razonable, poidamos acometer ese tema. Relativo a esa documentación relativo a esa documentación que menciona, efectivamente, a concesionaria Espina Delfín máis a empresa redactora de proxectos estuveron traballando nesa documentación, que supoño que terá información sobre ese asunto. Non se elaborou, o sea, está sin elaborar esa documentación. Non, informe, a nivel informativo, está sin elaborar. Bueno, chama un pouco a atención nos últimos días, semanas, como se houvese unha maior incidencia en averías na rede de abastecemento de auga. En concreto, tamén falan de unha perda de presión no depósito na instalación, nos usuarios que se abastecen do depósito de Baiobre debido a unhas bombas. O bombeo, o depósito de Baiobre abastece, suministra por gravedade, co cal non existen bombeos de presión, hai un bombeo que é o que abastece o depósito, pero desde o depósito, co cal a caída do bombeo non afecta a caída de presión, o que afecta en todo caso será a falta de caudal. Entón, a mellor a falta de presión non era porque fallase o bombeo, a falta de presión a mellor é que non había auga nos depósitos. Esa resposta é evidente. Entonces, a cuestión é que non auga nos depósitos. Se as bombas que suministran agua dos manantiales non funcionan, o normal é que non haxa agua no depósito. Eu creo que é unha lógica aplastante. Aí, efectivamente, fallou un tema eléctrico de unha bomba, e ao fallar o cuadro eléctrico pararon as bombas todas, e hubo unha caída de nivel de agua no depósito. De feito, esa noite houve que recurrir a suministrar agua ao depósito do polígono e abastecer parte da zona de arriba desde aquí do depósito do polígono. E para paliar un pouquiño ese tema, con algunha reducción de presión e algún tema. Pero, efectivamente, o fallo foi dunha bomba dun pozo que deixou de funcionar e ponteou, o cuadro eléctrico, que se quedaron as bombas todas paradas. E, entón, lóxicamente, se non se suministra agua ao depósito, e hai que ter en conta tamén, porque hai que explicarlo todo, o xoves houve unha avería moi importante en Laña.
moi importante, con unha rotura de tubería moi importante que levou un vaciado do depósito de Baiobre tremendo. Entón, xa viña o depósito padecendo de falta de agua por culpa dese vaciado de xoves, o domingo paran o sábado, non sei se foi sábado, paran as bombas a raíz dese fallo cubo eléctrico, e hasta que se solventou un pouco o tema, se do agua desde aquí, zona de Quión, zona de Andeade, parte de Santiso, e iso foi o motivo. E, efectivamente, é evidente, levamos a encadenar as horas 4 averías seguidas, unha onta a noite, precisamente, e aí foi unha caída do grupo de presión daqui do depósito de Touro, que tamén por un problema nos cuadros eléctricos, no contactor, que ardeu aí, e, bueno, están reparando no tema. E máis, e hoxe ainda se detectou outra avería no tendido eléctrico que suministra o bombeo por un cortocircuito no cable receta que están aí. A ver, entendemos que é unha casuística, bueno, que se dou agora estes días, que non teñen que ver unhas averías cas outras, son independentes, pero, bueno, si, efectivamente, se produciron estes últimos 4 días. Sí, efectivamente. É que a Dalaña botou 2 días sin tocar, botando a banda ali. Eu lle mandei un aviso. E non viñan hasta o lunes. Eso perdeu o sábado, o domingo. Pero que na Dalaña houve 2 averías. Si, viñan a arreglar un día. A grande, para arreglar o importante, e pois houve esa pequena... No mesmo sitio. Sí, no mesmo sitio. Sí, houve 2 averías. 2 averías seguidas. Viñan hoxe. A segunda moito menos importante. Pero bastante. Bueno, non, importante en canto a afectación de veciños, que só afectou as de Laña de arriba e Laña de abaixo. Quero decir que eu mandei. Sí. Decir que estaba avería e todo eso. Que ben, porque a veces eles tardan tamén en detectar os problemas. Non é normal que deixen o sábado, o domingo, e o lunes que veñan polas 9 da Home, a ver, comprobarei se tiñan conocimiento. Ti mandaxe o sábado? Si, mandei o domingo. O domingo me deu. A ver, se tiñan conocimiento, pues terán que mandar ao equipo de mantenimiento cando anda, falaremos. Falaremos ese tema. Preguntarei por eso. Sí, preguntarei por eso. Máis preguntas? Por último, bueno, relativo pois ao recurso que contencioso que presentou vostede no seu día contra a expulsión, a súa expulsión naquel pleno, na cal é unha sentencia en primeira instancia pois que lle dá a razón e pois eu sendo alcalde pois mandei pois decretei a apelación desa resolución. Vexo agora que hai un recurso seu derogando pois ese decreto de apelación. No seu criterio, pois explicando pois que a resolución se corresponde cos feitos e é conforme a lei. É a súa opinión e así o xustifica. Pero, bueno, a lectura que fai calquera é evidente é que si estaba pois tan seguro dos seus argumentos e da resolución, por que non deixa ir adiante pois a apelación e temos unha resolución firme en segunda instancia. A ver, moi sencillo, vamos a ver. É así de sencillo. Omito vostede con intencionalidade que vostede ditou esa resolución o día 11 de agosto. Iso é un matiz moi importante, porque vostede supoño que lle notificaron, igual que a min, eu o día 30 de xullo tuve en coñecimento da sentencia do día 24 do xulgado do contencioso. Se vostede espera hasta o día víspera da moción de censura para ditar unha resolución, en principio sencilla, que non requería de un gran expediente xurídico, nin tal, expliquen ustedes a súa razón, porque eu, se estuvera no seu sitio, eu collería, ditaría o día 2, o día 3, o día 4, e non só ditara, porque, a ver, o problema de ditar unha resolución é que eu, a continuación, notificaría para que tuvera efecto. Por si deixa vostede editado unha resolución a víspera da moción de censura. Pero resulta que non se notifica, non se fai nada. Eu, lóxicamente, que son o afectado por esa resolución, e a ver, o tema de que a falta de convicción nos nosos argumentos, a ver, eu creo que vista a sentencia, sinceramente, vista a sentencia, creo que os argumentos son de peso a favor, o sea, non temos ninguna dúda. O que sí non queríamos, e por eso
por eso anulamos eso, e votar outros 6 meses, un ano, esperando que se confirmara a apelación. Non queríamos dilatar o tema. E a única razón é de non dilatar o tema. Teño absoluta confianza nos nosos argumentos. Por eso fomos ao contencioso, e, bueno, e por eso nos deron a razón, porque eran argumentos de peso, e por eso dan. E, de todas maneiras, como aquí xa en algunhas ocasións falamos varias veces, vostede pode probar tamén o duro que litigar. Vaya ao contencioso contra esa resolución. Se vostede cree que non carece de fundamento. Foi o que nos obrigou a facer os demais. E, entonces, para que sepa tamén o que supón os costes que ten o contencioso, o que nos falamos aquí en algún momento de quen afronta esos gastos e todos esos temas. E eu digo, se vostede cree que ten razón e cree que bueno, como creíamos nós no seu momento, cando presentamos o contencioso, pois invito a que pode presentar un contencioso administrativo contra esa resolución nosa, anulando eso, se vostede quere. Digo, se o considera oportuno, non lle estou dando consellos, libres medios, pero se o considera oportuno, e se duda vostede da argumentación da sentencia en primeira instancia, se cree vostede que non está fundamentada, que as razóns aducidas non son suficientes, pois eu invito a eso. Non lle podo decir outra cosa sobre ese tema. Lóxicamente, non vou tirar pedras contra o meu tellado. Eu creo que está claro, non? Non é por rebatirlle, pero é que, a ver, o decreto non é apelable. Como que non é apelable? Acabamos de dictar, non, sí, como que vai ser apelable? Por suposto que sí. O decreto non é recurrible. É dicir, se repito, e estivera seguro, bueno, pois deixaba que se resolvese a apelación en segunda instancia e listo, xa está. Unha cuestión de plazos e de tempo que non nos interesa dilatar no tema. Xa está, explicado. Perfecto. Pois aí está. Moi ben. Algunha pregunta? Sí, a ver, cambiando un pouco de asunto. Alá por novembro, foi por novembro do 23, trouxera aquí unha moción sobre como estaba o campo que é o antigo campo de fútbol de Prevediño, estaba convertido nun basureiro. E aprobarase, creo que se aprobara a moción para a limpeza e o adecentamento. Moción que se aprobou, pero que non se executou. Entón, a pregunta é se este novo goberno ten intención de levar a efecto esa moción, facendo unha limpeza e un adecentamento dese campo de fútbol. Bueno, penso que non temos que impoñer como obligación, porque estamos pedindo a xente que xestione a biomasa e podemos empezar por dar exemplo, por exemplo. E aí, curiosamente, tamén teño unha petición, ali unha propietaria dunha vivienda que está ali pegadito ao campo de fútbol, e tamén ali en relación con ese tema, con os pinos que hai ali e tal, e por suposto que sí que o adecentaremos. A ver, non me comprometo a un plazo determinado, porque as cuadrillas de traballo que temos este ano van a finalizar contrato, pero que as que empecemos o próximo ano, segurísimo que sí, que vamos a adecentar eso, e o camiño de subida tamén que está fatal, con as fachancas tremendas, e por suposto que sí que vai. Sí, e outra relaciona tamén en Prevediños, tamén de outra cuestión que ven de vello xa, que é os puntos de luz no último tramo que vai á iglesia, que se parece ser incluso non fai moito que queu ali alguén, e tamén se xo toxen aquí varias veces como robo, e tamén se máis ou menos tamén se comprometeu ante o goberno que iba a miralo, bueno, analizalo e a ver que habría que, non sei, que se ve, pero que en principio a intención era poñelos e que está exactamente igual, entón a pregunta tamén vai se vai a facer ou non. A ver, a nosa intención é cambiar a lez todos os alumbrados. Por fase, lóxicamente, non vamos a cometer nun único proxecto. Quer dizer, non nos parece que ir puntualmente, por exemplo, eses 3 focos de ali perdiños, 4 focos creo que son, hombre, se non tuveramos a intención de facer unha conversión a lez, pois sí, podríamos facer eso, pero hai casos puntuales desos, hai varios no municipio, eu teño xa constancia de varios, e a mí ese parcheo de pide o fulanito, poñámosle un foco, ven outro fulanito, poñámosle outro foco. Non, pero non é para un fulanito, a ver, sí, vale, pero que se ven de atrás, e de feito ese tramo creo que hai unhas partes dos antigos focos que non son LED, precisamente que quedaron sin cambiar. Sí, totalmente. Evidentemente, eu creo que tamén só comentei algunha vez que cambiar esos LED e acabar. E non é evidentemente porque eu precisamente defenda moito que a iglesia, que é unha cuestión individual de cada quen, pero que si é verdade que hai moita xente que vai e é un perigo porque está oscuro e iso é certo. Non é unha cuestión de seguridade. Totalmente de acordo, pero meterémoslo nun proxecto de conversión a LED. E no posto ordinario do 26, seguramente que nos propondremos destinar unha partida importante a esa conversión a LED. E
nese momento, pois trataremos de meter eses puntos e de maneira que vayamos deixando parroquias seguramente completas, que non haxa unha parroquia que a maioría teñen lez e hai uns cuantos que por motivos que fora carecen del. E o noso compromiso é ese, ilo facendo por zonas e completar. E entonces, xa digo que moi posiblemente nas propuestas de obras do post-26 e levemos eso tamén, e vostedes tamén poden, por suposto, facer aquelas propostas e sugerencias que queiran para as obras, nos comprometémonos a estudialas todas, as que consideremos oportunas e viables, votaremos a favor e as outras cosas. O sea, que tamén, con isto tamén aproveito para invitar a que todo o mundo, aquelas propostas que teña, para temas destos, de obras, de pavimentacións, de alumbrado público, de saneamientos, e eu invito a todo o mundo a que se fagan propostas. Estudiámolas despois, establecemos unhas prioridades, e se para o ano, como parece, vamos a ter un montante importante de inversión co POS 26 e co POS 25, se realmente se concreta, pois aproveitaremos para facer esas cousas. Pois, xa que fai esa proposta, recollo o guante, fai unha pregunta relacionada precisamente con eso. Como? Relacionada precisamente con isto de facer propostas, porque é unha cuestión xa bella tamén. Si vai a ter intención este novo goberno de facer a famosa ponte no río Blaña na desembocadura, que quedou destruída fai ben do anterior alcalde, do anterior, e non sei tamén se vai a seguir, e de feito houve subvencións, perderonse as subvencións, porque non se fixo a obra, non? A ponte que vai pola ruta de senderismo. A ver, eu creo que un dos problemas que se plantearon aquí nestes últimos anos é que, a ver, cando consideramos necesario un equipamiento, se consideramos necesario unha infraestructura, eu entendo que non debemos de condicionala a que se nos conceda ou non unha subvención. Eu vexo ben que se intente que a subvención, pero a continuación, se a subvención, por os motivos que sea, non se concede, e consideramos que o equipamento é necesario, fagámosla con fondos municipales, fagámosla con plan de obras, con POS, fagámosla con que poidamos. Perdón, é que este precisamente o uso estaba a subvención aprobada. O sea, creo que foi un Ignacio, sabe vostede o que pasou coa subvención. Non se foi capaz de executar a empresa desisteu do tema e ese tema. Pero, a ver, eu digo máis, si nos, como goberno, cando propoñamos un equipamento, unha infraestructura, a través dunha subvención, si consideramos necesaria, aínda que non se nos dé a subvención, pois meterémola no plan de obras, meterémola no que se poida. Non se pode condicionar a obtención de subvencións. Pero, entón, expliqueime mal, eu non a relacionei con respecto a se houbera ou non a subvención, me preguntei se se iba a facer. E logo, depois, a continuación, creo que dixen, por lo menos quixen decir que xa houve subvencións e que se perderon por non facer. Creo que esa era a miña intención. Non a relacionei con se non hai subvención, non se fai, se hai subvención, si se fai. Só preguntei se había intención de facer. Eu digo como filosofía nosa. É unha filosofía deste goberno. Porque xa sería o terceiro alcalde e a ponte sigue sendo. A ver se a terceira vai a decir, hombre. A ver se é verdade. A ver se é verdade. Moi ben. Máis preguntas? Alguna máis pregunta por aí? Non? Pois nada, levantamos a sesión entonces. Boa noite. Vale.